Señor presentador, 5 minutos. Paréceme que vou pasar. As cousas non se fan así. Que cousas? Todo. As miñas condicións estaban clarísimas. Cando asinamos o contrato, eu deixei claras as miñas exixencias irrenunciables con respecto ao camerino. E chego aquí e atópome con isto. É unha vergonza. Que contrato? Que condicións? Que camerino? De que falas? A ver, mira, dá igual. Teño moito lío. Vou chamar a produción e xa vos matades entre vos, porque non teño tempo para estas cousas. €75, €3,80 non dá. Non dá, de ninguna maneira dá. Ai, de verdade, podíamos dedicarnos a outra cousa. Diga. Produción, mira, o presentador está en crise, non sei que lle pasa ao imbécil. Vale. Arregla ti, porque non me dá a vida. Teño moita faena. Moi ben. E déixame coa palabra na boca. Isto é inaudito. Tienes una llamada al orden, tienes una llamada al orden, tienes una... Sí. A ver, que tes... Como que teño? A ti parece normal este camerino. Isto non é o que acordamos. A ver, querido, ti presentas un informativo satírico por internet, concédocho, pero iso non quere dicir nin que sexas unha estrela internacional, nin un referente informativo, nin ningunha desas movidas que te montas na cabeza, Pero que ti unilateralmente pidas cousas imposibles non significa que teñamos un contrato, entendes? Iso é un sitio para cambiarse. E falando de cambiar, agora que falo contigo, creo que deberías cambiar un poquinho a túa actitude, porque como sigas así, de ninguna maneira o alcalde de Ourense nos vai ceder nunca o auditorio municipal para facer as túas movidas de cultureta de extrema esquerda. Pois non sei, poderíamos probar co teatro principal. O teatro principal, sí. Mira, mellor non entramos nese tema. Dá gracias a que tes o andén primeiro, que é un sitio estupendo e fantástico, porque cando a DIF se poña as pilas coa intermodal, nin eso teremos, así que agradece o que tes. A intermodal, dis. Está a DIF dándose unha presa bárbara. Que cousas tes, de verdade. Non te metas con a DIF, por favor. Parece que te encanta boicotearte a ti mesmo. Sabes que temos que levarnos ben co goberno máis progresista da historia, segunda parte. E xa que estamos, acabo de ler o guión do próximo programa e creo que non deberías dicir esas cousas do Bloque Nacionalista Galego. E por qué? Eu penso que o BNG... Cala, que seguro que por aí hai alguén do Bloque. Como te escoiten, non podo contigo, de verdade. Sabes que como medio de comunicación que somos, temos que levarnos ben cos partidos políticos e as administracións, porque senón non imos a ningunha parte. Que pretendes, vivir das aportacións dos seguidores? Iso non vai pasar, querido. Estás coartando a miña liberdade de expresión. Que vou facer? Meterme con Podemos Ourense? Non, iso mellor non, pobriño. En fin, vaite preparando que estamos a piques de comezar. Mira, vou colgar porque preciso un momento para min mesmo. Teño que dar un paseo melancólico con música de fondo triste. Moi triste. A ver, Diego. Diego. Que bárbaro. A raíña do melodrama. A ver se lle dan un papel nunha serie ou algo e relaxa un pouco, porque está insoportable. Que pouca profesionalidade. Menos mal que isto está grabado, que senón... Estas cousas en Santiago non pasarían. Ai, Ourense. Ai. Que lástima todo. Maure. Un licor. Era unha vez unha cidade en decadencia constante, capital dunha provincia que sen freo esmorecía, mocidade con maletas na procura dunha vida, camareiros, funcionarias e unha gran vida nocturna, porque o licor anestesia. Arranxaremolo todo discutindo nunha barra, que outra cousa precisamos. Se non temos culpa algunha, todo é culpa dos que mandan, son caciques miserables. Intereses, constructoras, pensas, xuíces, enchufás. Defendendo o status quo, pero pobo caladiño, atrapados en remedio destas redes clientelares. Fai falta moita paciencia para soportar a indecencia. Outra copa de licor, mellor perde la
Pero un día chega un home de boa familia, prometendo paraíso, un home feito a si mesmo, empresario infatigable, aínda que herdou a súa empresa, propietario inmobiliario cun enorme patrimonio, di que ven cambialo todo, di que é o futuro, plantar cara ao catequismo, facer todo o necesario para chegar ao paraíso. Discursos atrapallados, enfados sobreactuados, argumentarios simplistas, inimigos inventados, berros, insultos e mofas, propaganda rebeliada e unha tele que os difunde financiada polos mesmos que declara inimigos. Financiaba a través de las facturas que yo usaba al Partido Popular. No era a través de la Diputación. Ourense, fai falta moita paciencia para soportar a indecencia. Outra copa de licor, mellor perde la consciencia. Ourense, Tanto ruido. Non te metas, non proteste. Cala a boca, insensato. É mellor vivir tranquilo, afiar o inconformismo. É traballo dos de sempre. Quieto, non te movas. Non levantes a cabeza, non molestes, ti tranquilo. Ergue la voz, non procede. Se te comportas con xeito, recibirás de seguro unhas migallas da tarta da gran rede clientelar. Mentres tanto na P9 miran con condescendencia. Pobriños, que mala sorte, hai que ver o mal que botan. Outra copa de licor. Moi boa noite, benvidos, benvidas, benvides. Celebramos hoxe que Noticias Dispersas fai 5 anos. Hai que ver como pasa o tempo. Estes 5 anos pasaron nun suspiro, mas tamén pasaron moitas cousas. E Noticias Dispersas estivo aquí para contalas. Noticia de última hora. Segundo un estudo da Universidade de Michigan, pasar de todo como modo de vida neste mundo absurdo e sen sentido aforra moitos problemas. Quen non coñece Noticias Dispersas? O alcalde sabe ben do que fala. Poucas cousas hai máis heroicas que herdar unha empresa. Experto en coller datos, manipulalos e retorcelos. Lamentable, ridículo, absurdo, sen sentido, tomadura de pelo. Non existen adxetivos dabondo para definir tal despropósito. Sí. Hoxe celebrouse un pleno extraordinario en substitución do ordinario. Ai, mamá, que faz linda región.
Todos estes bandazos acompañados con fotos de planos de Ourense pintados con rotulados. O alcalde pinta e colorea. E a oposición? Ui, a oposición está enfadadísima. Di que é un escándalo, que Ourense esmorece, fatal todo. Gracias a Dios y a las ayudas de la Xunta de Galicia. Baltar non será candidato a presidir a Deputación de Ourense. Moitas grazas. Voume empezar saltando o guión. Porque, por cousas da vida, hoxe non hai aquí ninguén da oposición. A ver, as socialistas están facendo unha cousa na Casa do Pobo, ou algo así. Bueno, temos que dicir que María Fernández mercou a entrada, polo menos. Aí está. Mira, ves. Pues pasa. Pues nada, non pases, quédate aquí. Non te preocupes que non vou empezar poñéndote... Vale. Pues nada, está María Fernández. Como ven sola, non a quero meter eu nun compromiso e preguntarlle por cousas de... Pois falamos despois. Falamos despois para que te tranquilices e... Moi ben, perfecto. Ben, pois dicía que foron 5 anos de amor, 5 anos de dispersión, 5 anos de información, de risas, 5 anos, reitero, de amor, de moito amor. Este amor inquebrantable que o inunda todo e que fai que nos sintamos tremendamente agradecidos con todos e todas nós. Ui, sí, amor incondicional, Diego Freire. Iso é o que máis recibimos, sen dúbida. Pero para que a nosa audiencia saiba exactamente de que clase de amor estamos a falar, seleccionei algunhas mensaxes que recibimos nos últimos meses, aquí en Noticias Dispersas. Polifemo Blindside, un dos nosos máis amorosos seguidores, escribiu: E ti quen eres? Un hater que non ten nin o bachiller e que se cree periodista? A ver, non se lle pode gustar a todo o mundo. Espera, que este home declarounos o seu amor moitas veces. Tamén nos escribiu para dicirnos: non tes vergoña, o que tiña que facer o alcalde é denunciarvos a todos. O que insinúas é un delito. Sociata. Aí pasouse un pouco. Pero ese home coñece a túa alma, nótase fondamente. Escribiu sobre ti: Pailaroco, pobriño que pide cartos con Bizum. Ai, pobriño estafamento. Eu creo que lle gustas. Pero como é tan frívolo que non quedas con ninguén sen foto de cara, podes estar perdendo a oportunidade de atopar o home da túa vida, o outro home da túa vida. Así probas co poliamor, co moderna que ti dis que es. Bueno, eso falámonos noutro momento, se te parece, porque aquí con esta xente pues, non me parece adecuado. Ti saberás, pero notase que o amor está no aire. Mais, sen dúbida, o meu comentario favorito é aquel que aparece no programa no que aquel que non debe ser nomeado dixo isto. Todo o está manipulado ou está descontextualizado. Bueno, trago a lengua. Tú, por ejemplo, dices tú, el palo a lo grande. Y yo puedo decir eso a las veces que me dé la gana. Eso no quiere decir que lo vaya a hacer, porque puede ser una broma, una intención que nunca cuajo, lo que te dé la gana. O sea, el decir, vamos a meter el palo a lo grande, no significa que te convierte en culpable en nada, absolutamente en nada, lo puedo decir 1.000.000 de veces. Non o vas poder creer, pero o noso amigo Polifemo escribiu: Eu opino o mesmo. Una cosa es que digas, yo a ese le metía un tiro en la nuca. Otra cosa es que lo vayas a hacer. Bueno, tiros na nuca, si non te amenazan con eso en redes, quen eres? Non eres ninguén. Pero non todo van ser tiros na caluga, querido Diego. O amigo Roque M. Álvarez referiuse a ti como amago de político frustrado que vas acudiendo por si cae algo. Oye, como se nota que nos calou? Eu diría que sí, pero imos deixalo porque senón eternizámonos. Non, como que irás. Mira, podemos facer agora poñer un vídeo resumo das mostras de amor que recibimos nos últimos 5 anos. Claro que sí, así de paso enchemos un pouco con refritos.
Mira que es preguizoso, Diego Freire. Paréceme fascinante que a xente siga pagando por verte. En fin. Bueno, grazas, Diego Freire, sempre un placer contar co teu amor e o co teu cariño. Pois vexamos os mellores momentos. Ser payaso é moi difícil. A ver, Juan Gómez, seguro que é o seu nome real, pregúntanos ¿quién está detrás de esta página? Hai moitas teorías ao respecto. Hai quen di que o Opus Dei. Outras persoas opinan que a Igrexa da Ciencioloxía. Juan Gómez tamén comenta ya aburres. Pois non nos vexas. Obrigatorio non é? A lexítima defensa é lexítima. O exceso de lexítima defensa non é lexítimo. É unha agresión. Non me parece que isto sexa noticia. Isto é propaganda. Propaganda homosexual. Este é un comentario fresquiño, despois de falar da acusación dunha agresión homófoba en Ourense. Pareces gilipollas poniendo esa voz. Grazas. Conchi, si miraras para tu vida, vaya presentador, te pareces un payaso de circo barato, lo que haces por comer, qué puta vergüenza. O máis bonito que me podías dicir, Conchi. O que fas por cuartos, morro de fame. Pois come muller. Eres un cacique. Esta é boa. Tú lo vives todo el año con esa cara de carnaval. Vaya periodista, tú no eres nada, tendrás el graduado y gracias. Deja a los demás, hazte la cirugía, das pena en estos tiempos y menos cara al público. A ti tenían que denunciarte. ¿Qué chamou un lamecús como tú? ¿Que lo mereces? Non sei exactamente que idioma es. E ti, periodista de mierda que regalas impresentable, si soy yo el alcalde, te pongo en los tribunales en 0, Pena es este energúmeno que no es periodista ni es nada. O meu título de xornalismo está no máxico lugar onde se agochan as comas de Conchi. Hai que denunciarte. Outra vez. Eu creo que lle gusto. En vez de hablar más de los demás, aseate. Tienes una pinta que da asco... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Asco... Impresentable eres tú, cara fea. ¿De dónde sacache o título, imbécil, que te investiguen ya? A vida do influencer é así, pero eu non son influencer. Influencers son outros. Lo medible no es opinable. Eu son un referente informativo. Hombre, eso no es creíble estadísticamente. Adri, escríbenos o que é un retrasado é o locutor ese que presenta o programa. Yo entiendo que eso no es insultar. Pensa que é mellor que Jacome. Español mosqueado, promete. Escribe, si hablas galleguiño, no lo entiendo. Memo, no te puedo seguir, adiós. Pois, ata pronto. Javier Blanco, escríbenos unha pregunta. O soborno que vos pagan ven da mesma manco da región ou de Telemiño? Están nos sobornando e eu non estou enterado. Algo raro pasa. Quero a miña parte inmediatamente. Salvador Giles Gordillo, escríbenos ¿qué carajo habláis? Aprender a hablar español, desgraciados. É aprender, rematado en D. E logo é a hablar. A hablar. As perífrases en castelán teñen o seu punto. Son de letras ustedes. Víctor escribe, este alcalde es un delincuente en potencia, pero la mierda esta apesta a progre tela. Perdón, hay tanto demócrata solto por ahí. Que es un auténtico matón y un macarra. Eduardo escribe, creo que hay mucha gentuza que no ve lo mismo que vemos los demás y quiere sacarlo y aprovechan todo para echarlo viva el alcalde. Comas, Eduardo. Comas, fan moita falta. Rubén Casafo, un dos nosos máis recentes top fans, escribe que miedo da el presentador yonki. Un yonki de presentador nos dice lo que está bien y mal. Tócate los cojones. O que está... Ay... Rubén, as tildes son tan importantes como as comas. Por cierto, pinta de inteligente no tiene el presentador. Lo medible no es opinable. José Manuel escribe hablar en castellano, ratas. Outro, hablad, rematado en D. Hablar é o verbo, o imperativo é hablar. Gabriel Pérez Fidalgo escribiu este Diego Freire es un auténtico kamikaze ideológico. Podríamos utilizar las palabras de matón y macarra. Si no piensas como él, te trata de enemigo del pueblo. Si no actúas como él, eres un pueblerino. Ustedes son dictadores culturales, nosotros somos demócratas culturales. Es lo que se dice en Galicia un pailan. ¡Ah! Bailan. Javi escribe a región gustalle este xornalista ou o que sexa.
o que sexa así. Es algo curioso, porque es algo que non entiendo, non? E, por último, Fran escribiu: socialista y cultureta igual a fracasado que busca su éxito a base de la imposición. Si nosotros tenemos razón, pues realmente ellos no la tienen. Muy bien escrito. Grazas por todo este amor recibido. Queridos, queridas, querides, chegados a este momento, temos que facer unha confesión. Hoxe celebramos que supostamente facemos 5 anos, mais en realidade levamos un pouco máis de tempo entre vos. Pero como a opinión pública ten unha memoria frágil, e vos, que irades ou non, sodes opinión pública, non vos lembrades. Pero levamos moito tempo, sinuosos, escorregadizos, agochados nas sombras. Os poucos que son quen de identificar a nosa gran mentira aseguran que o que pasa é que nos últimos anos fixemos unha viraxe ideolóxica, pero unha viraxe ideolóxica rara. Ao parecer a evolución ideolóxica da xente da nosa quinta ia por un camiño e a nosa foi por outro. A min, cando me dixeron isto, non entendín absolutamente nada. Non teño demasiada base teórica, xa vistes. Pero a ver, aquí, en Noticias Dispersas, todo o mundo pode opinar o que queira, porque en Noticias Dispersas somos, e sempre fomos, radicalmente demócratas. Saúdos. Unha tendenciosa rede de masóns, marxistas, comunistas, ácratas e xentes de mal vivir trata de arroxar dúbidas sobre a ampla maioría absoluta de don Manuel Fraga Iribarne. Tratan de pôr baixo sospeita o último deputado do Partido Popular na provincia de Ourense nas eleccións autonómicas de decembro de 1989, que concedeu a primeira maioría absoluta do líder desta terra nosa. Estes perigosos axentes inimigos da orde natural das cousas tratan de sementar dúbidas sobre o heroico éxito de don Manuel no voto exterior. Pensan que é sospeitoso que nas eleccións xerais de 2 meses antes o PSOE obtivera o 50% deste voto exterior e 2 meses despois, nunha viraxe sen dúbida froito da divina providencia, o PP obtivera o 63% dos votos. As sacas de votos non contabilizadas que apareceron logo do reconto tamén lles resultan sospeitosas a estas persoas que gustan de criticar por criticar. Estas amargadas persoas, ben coñecidas como inimigo do pobo, empregan argumentos de dubidosa credibilidade como que na provincia de Ourense houbo discrepancias no voto ao rexistrarse un número de votos emitidos superior ao de electores, ou actas dobles e contradictorias. Que será o próximo? Criticar que voten os mortos? Queridos compatriotas, votar o partido único é unha obriga moral para todas as xentes de bo corazón, estean vivas ou mortas. Tamén aseguran que houbo financiamento ilegal tan só porque o Partido Popular gastou nesta campaña polo menos 500 millóns de pesetas, cando o límite imposto polo Estado para aquela campaña electoral era de 235 míseros millóns de pesetas. En fin, envexosos sempre houbo. Foi todo. Despedímonos, como sempre, cuadrando o corazón ante o himno de Ourense, de Galicia e do mundo en xeral. Si no eres del PP, jódete, jódete. Si no eres del PP, jódete, jódete. Si no eres del PP, te vuelves a joder. Qué bonito. Vedes, levamos máis tempo entre vos, o que pasa que non vos lembrades, hai a memoria. Logo votamos o que votamos, claro. Ben, a realización desta gala, desta festa que vai haber despois, é que os que non estades aquí e de la perder,
que vai ser o mellor, pois supuxo un esforzo enorme para Noticias Dispersas, un esforzo titánico. Todos os departamentos involucrados neste traballo fixeron un esforzo, que repito moito porque o esforzo foi moito, un esforzo notable. Neste momento queremos, malia todo, felicitar a un departamento en concreto, o equipo de guión. Porque o guión desta gala é unha cousa preparadísima, escrita por un equipo de xente formada nos mellores bares do país, testado con grupos de control independientes. O contido desta gala está milimetrado hasta o seguro, hasta o segundo máis pequeno. Non hai espazo para o azar. Un pormenorizado traballo de Noticias Dispersas no que, como xa dixemos antes, todo o equipo desta grande empresa traballou de maneira coordinada. Produción, arte, vestiario, maquillaxe, son, realización, coordinación, moita coordinación e rigor, moito rigor. De que estaba falando? A ver, querido Diego Freire, estabas dicindo cousas sen sentido para disimular o feito de que esta movida é un absoluto despropósito. Gala de aniversario, distí. Que bárbaro. Poste a facer vídeos musicais como se fosemos os sucesores da MTV e logo deixas de lado todo o demais. Empezando polo guión. O guión é moi importante. Non vendas a moto de que isto está preparado. Sen ir máis lonxe, mírame a min. Ves un croma detrás de min? Pois non o ves porque non hai un croma. Porque, ao parecer, non hai tempo para editar nada máis, que vamos moi xustos. De feito, isto o mesmo nin aparece no andén. E poñémolo despois en postproducción. A ver se tes sorte e saes vivo de aí, porque cando lle cobras a xente, tes que ofrecerlle cousas. Sabes como te digo? Bueno, a ver, Non te molestes en falar conmigo porque o noso brillante equipo de guión non tivo tempo para escribir unha conversa, así que nada, non hai nada que falar. Non podemos falar ti máis eu. É así, unha tristeza a vida. Eu só viñen aquí para desenmascarar a Diego Freire, porque Diego Freire eres un fraude absoluto. Vas de organizador de galas e eventos varios e non tes a máis mínima capacidade de organización. Ala, pasadeo ben por aí. Moi ben, unha vez desenmascarados tiña que chegar ao momento bueno, en realidade nos queríamos facer isto, queríamos desenmascararnos a nos mesmos porque nesta gala queríamos espirnos ante vos, metafóricamente, claro. Logo na festa, sin cámaras, off the record, xa falamos do que queirades. Agora digo que xa sabedes que somos un programa de blanqueamento progresista. Agora que xa sabedes que somos unha panda que non é quen de organizar o seu tempo axeitadamente. Agora que sabedes todo iso, sigamos repasando a historia de Ourense. Porque o Ourense de hoxe, para chegar ata aquí, pasaron moitas cousas. Esta fantasía delirante que vivimos tivo no pasado reminiscencias ou mirou o futuro, non sei que dicilo. Bueno, a cousa é que imos ver un programa de Noticias Dispersas do ano 2011 no que se demostra que este sinsentido que vivimos é un traballo conxunto colectivo da política ourensana, da sociedade ourensana, de Ourense no seu conxunto. Alá, polo ano 2011, foi cando fixemos este simpático programa onde o pasado, o presente e o futuro fusionáronse, misteriosamente. Saúdos, a campaña electoral para as eleccións municipais de maio de 2011 viviu un interesante debate electoral nos micrófonos da COPE. Vasme pegar? Vasme pegar? Claro que cho digo aí fora. Bueno, hombre, si queres, saímos agora mesmo ti e eu. Espetoulle o alcalde Paco Rodríguez, o candidato do Partido Popular, Rosendo Fernández, pero mellor que contalo é oílo. Escoiten este reconfortante momento.
Está insultando. Exactamente, Está insultando. Ignorante é usted. Podo falar ou non podo falar? Porque por potencia de voz non me ganen. Non me ganen en outras cousas e por potencia de voz tampouco. E cambiando os planes. Ignorante é usted, que dice que costa o autobús 5 euros. Bueno, vamos a calmar a situación, vamos a calmar un momentiño a situación. Vamos a ver, vamos a falar, por favor. Estamos, por favor. Mire, non quero insultar. 12:47 minutos, estamos en directo, por favor. Por favor. Es un ignorante usted. Vamos a cambiar, despois vamos a... Dame pegar. Por favor, por favor. Estou asistindo aquí, dende logo, algo inaudito. Estaba do uso da palabra. Están provocando na cidadanía por favor, o desvío por sobre favor, a o que lles pido é que se... Claro que te digo, aí fora. Sigo, o que lles pido é que... Por favor, Francisco Rodríguez, por favor, Rosendo Fernández. Sí, porque como político é un total ignorante. E usted como político é tonto. Fontes consultadas por noticias dispersas aseguran que é moi difícil que a situación política en Ourense supere este nivel de degradación. Policía local, desaloje en pleno, por favor, quítale el audio. ¿Cómo me enseñan eso? ¿Qué cojones traen ustedes aquí a pleno? ¿Sabe que puedo interrumpir una cosa? No, mire, si es un abusador, abusador de una cosa. Mire, le quito la palabra, mire. Ojalá los chistes de Lepe se contaran de Orense, hombre. ¿En qué se diferencia un chimpancé del señor Villarino? ¿Saben qué? En la mirada astuta del chimpancé. Mira, una cosa, señor. Señor, no, un segundo, señor Seara. Tiene una tercera falta al orden y queda expulsado de este pleno, ¿vale? El señor Seara no puede volver a este pleno, queda expulsado por una tercera falta al orden. A ver, si os vais, tiene más repercusión mediática, Como queráis, yo os lo aconsejo, si os vais, tiene más repercusión mediática. Yo me iría, Tú flipas, nena, tú flipas. Que un técnico no tiene ni puta idea de Orense. Es algo de prensa, coño. Hombre, por favor, somos hipócritas. Y yo, que la quiero cambiar, me critican. Tócate los cojones. Pues eso, no estoy loca. Le pido que no me insulte, por favor. Le estoy pidiendo que no me insulte. Cuando dices un desbarre total, dices que está loca. Porque el desbarre es bestial. Pues ¿qué coño? No, lo que siempre escrito porque no sabes hablar, que eso es lo que me dices. Si unha señora lle chama a atención, por exemplo, no capo da feira, vostedes vai a chamalle gorda e algunha outra cousa. Quer decir, vostede, para mí non é un exemplo de nada. ¿Tiene pruebas de esto que dice? Sí, claro. ¿Tiene pruebas? Sí, incluso me chantou por poner... ¿Tiene pruebas? Sí. Casi ya me cargara. ¿Tiene pruebas? Sí. Claro, castello. ¿Tiene pruebas? Si no te denunciando por esa injuria. Venga, pero denúncieme, porque... Si quiere hablo cosas de usted sin tener pruebas, hablo de pederastia y cosas así. ¿Quiere que hable cosas así? Porque si se trata de acusar sin tener pruebas, no tiene pruebas. No lo diría yo, si no lo diría yo, no tú. Bueno, vamos allá. Entonces, el tema es el siguiente. Nos vamos a meter el chilón. No. Yo creo que deberíamos ir a lo grande y no atrapallar a estas. Escucha, si no te gusta, como suelo decir, te jodes. Si no te gusta, te jodes. Claro. Un buen líder no solo debe hacer las cosas correctamente. Un buen líder debe hacer lo correcto. Que sensación máis extraña. Ay, Ourense. Qué bonito todo, ¿verdad? Qué bonito de contar Ourense. A que sí, compañeiros? Se non existise Ourense, habería que inventalo. Amigas, chegou o vosso momento favorito. Aquí o pon no guión, mira, está marcado de amarelo. O presentador improvisa, interactúa co público. E se o pon o guión, eu non son quen para levarlle a contraria. Moi ben, agora improvisar co público. Van nos dar o Pulitzer por esta movida. Que fas? Non te molestes en buscarme na pantalla, porque todo isto é tan despropósito que xa nin imaxe hai. Agora son só unha pobre voz en off, unha pobre onda sonora iridiscente. Que será o próximo? Facer radio? Prensa escrita? Por favor, Diego Freire, controla de que temos aquí amigos da prensa escrita e da radio, por favor. Moi ben, me parece, pero se están aquí ou son amigos teus, non son xente de fiar. Si se relacionan con xente tan sectaria como a ti, algún problema terán, non digo máis. Grazas polas túas sempre apropiadas intervencións. Sempre é un prazer, compañeiro. A verdade é que ten o seu punto isto de ser falsamente amable, Diego Freire. Podería acostumarme. Pois acostúmate noutra parte, a ser posible. Vale, xa marcho. Estás te amargando o carácter, Diego. Creo que deberías descansar ou dedicarte a outra cousa. Moi amable. Que estaba dicindo? Perdón, con tanta interrupción. A ver, improvisa co público. Vamos a facer unha cousa de tecnoloxía moderna. Vamos a cambiar de micro. Para evitar esto que acaba de pasar. ¿Qué tal? ¿Cómo estades? ¿Estádelo pasando ben? ¿Arrepínteste de estar aquí? No, en absoluto. Así me gusta. Esto vamos a facer unha cousa de edición que non se vai notar nada, ou sí, vaya a ustedes a ver,
Que tal, Quique? Quique Camoeiras ponte en pé. É o presidente da Asociación de Amigos das Termas. Non podía vir que teña unha boda en Cangas, pero fixo para chegar. Que vos parece, Somos importantes. Porque me invitou o alcalde, dixome, vai na miña representación que empezou. Moi ben, pois nada, a ver. Perdona, el no Arrouco tamén dixo, oye, xa que fui a Andorra... Pero non estaba en Andorra. Sí, pero dixo, vai ti por mí. Ah, vale, bueno, pois nada, saúdos a Nova Rouco. A ver, mira, tamén temos aquí Noticias Dispersas ten un segmento de idade que nos sigue que é moi interesante, o mundo dos xubilados da comunicación. Manuel Pampín, por favor. A xente máis nova non saberá quen é Manuel Pampín, pero Manuel Pampín é o icónico da televisión de Galicia, sí. Así ou non? Os de menos de 45... Así es. Eu estou no límite. Ben, grazas por estar aquí, por vir desde Santiago. Xérome que mañá o telexornal do mediodía abre con este especial. Seguramente sí, seguramente Marta de Arriba. Mañá Marta non traballa. Dirá que a Televisión de Galicia acaba de adquirir un novo récord internacional en algo. Gracias por que estás aquí? A ver, que tipo de sinsentido tes na cabeza para estar aquí? Os anos, cumplir anos é moi malo. Entonces un perde así a... No, porque me gusta o que facedes, porque xa sabes que algún día terás un programa na TVG. Sí, seguro. Cando gañen os que teñen que gañar. Que non sei, a ver si o goberno máis progresista da historia fai unha televisión española .gal. Terías unha audiencia superior a que ten agora mesmo a TVG, segurísimo. Creo que Noticias Dispersas ten máis audiencia que a TVG, agora mesmo. Que maravilla, a verdade que sí. Gracias. Porque é como unha louvanza e un pouco un insulto, así simultaneamente, así dá gusto. Pois moitas grazas, Manuel. Aquí estaremos. María, querías falar antes que dixetes que sí? Verdad, a culpa foi túa. Mira, eu xa digo, non te vou dicir nada, pero... Tiro alto que se leva ahora, horroroso. Aí está. Bueno. Política seria, perdón. Boa tarde. Bueno, política seria... Que vemos todas as redes sociais do Grupo Municipal Socialista. Que están guai. Védelas. Eso que queremos que as xentas vexas. Sigan a socialistas_Ourense. Claro, mira, logo María, logo me dicen que son socialista, entendes? O sea... De esquerda seres. É máis a esquerda do PSOE, pero non pasa nada, igual me vota. Eso hai que negociarlo, porque ahora mismo vivo sin vivir en mí, non teño moi claro como tantos de vos, verdade? Bueno, e isto da imputación de Jácome, pensamos facer algo, unha roda de prensa, un simpático reel tipo Sexo Nueva York. Eso é unha crítica á política da oposición xeral ou en particular? Sí. Sí, que claro, só te teño aquí, non teño BNG, pero bueno. Saliu a nosa voceira, Natalia González Beneites, foi á radio, enviamos notas de prensa, que non salen na prensa, non sei por que será, no cousas. Eso falamos con outra, non é meu negociado ese. Pero mira, oi unha cousa, o domingo anterior de que pasara todo o que pasou, fixeronse públicas as declaracións de bens do alcalde de Ourense, sabes? E as súas bases imponibles de IRPF e tal. E non sei por qué, pero mira, nin o PSOE, nin o BNG dixo nada sobre iso. Eu comento, non te vou poñer no compromiso, xa o luz falamos, mandades unha nota de prensa que ignoraremos, por suposto. Non lle votedes a Gonzalo Pérez Jácome, por favor, en maio se chega lá, o millón non chega porque estará inhabilitado gracias a esta imputación, pero no caso de que chegue, por favor, non lle votedes. Eso é o máis importante. Vale, perfecto, pues nada, moitas grazas, porque isto que vai ser unha encerrona en realidade importante. Unha encerrona que non lle puidemos facer ao Bloque Nacionalista Galego. Erea dixo que si podía vir porque tamén tiña unha boda, que a xente casase moito, é unha cousa moi loca. Pero o Luís deixoume en visto. Como te quedas? O sea, é unha desgraza. Tes algo que decirlle a Luís? ¿Quién es Luis? Perdón, Luís Seara, o voceiro do Bloque Nacionalista Galego no Concello de Ourense. Muy majo, sí, que siga así, que al final lo va a conseguir. Lo tiene difícil.
O optimismo é unha cousa moi importante. Ánimo. Alguén máis quere comentar algo ao respecto? No? Meteorito xa foi unha canción de fin de ano. Ahora evolucionamos. Que temazo fixemos, Gustou vos o noso temazo? Verdade? Pois nada, foi un sinsentido isto. Aquí hai xente que axudou, colaborou, hai coros detrás da cámara, coros máis ocultos, e poden decirte que levamos con isto 2 meses, 3 meses, pois 2 meses, ben, verdade? Para esta movida. Así que dadelle amor e compartidea masivamente en YouTube e estas cousas. E aplaudide para que suba e non quede feo. E agora fago o cambio de micro e fago unha cousa que antes de facelo que lle encanta a Alfonso Cid. Grazas a Alfonso Cid pola túa axuda. Porque Alfonso Cid tamén pertence ao grupo de xubilados dos que me aproveito para traballar. Pero bueno, el deixase aproveitar, a verdade que sí. Sigamos viaxando no tempo, que vos parece? A onde nos levará a nosa viaxe polo tempo agora? E se non vos lo preguntades, responderemos igualmente. Imos ao ano 2013. Un ano moi simpático no que o xuíz Leonardo Álvarez sentou a unha persoa moi importante para esta provincia no banco dos acusados. O tempo é vos unha cousa cíclica e pode que axiña este mismo xuíz, Leonardo Álvarez, sente a outra persoa moi importante no banco dos acusados. Que nervios. Estáis nerviosos? Sé fuerte, Gonzalo. Manuel Fraga Iribarne aseguró alá polo ano 2001 que los hijos de buena familia son más listos y cuando concursan una oposición tienen más posibilidades de alcanzar el éxito. Los hijos de las familias prominentes salen mejor preparados. En Ourense sabémolo ben, e por iso ás veces na Deputación Provincial non hai que facer oposicións nin nada. Para que perder o tempo? Rosendo Fernández, líder da oposición en Ourense e vicepresidente da Deputación, logo de confirmarse que o amado líder iría a xuizo por enchufar a 104 persoas na Deputación de Ourense, cualificou o PSDG en Ourense como ruín e tendencioso e acusounos de afán de protagonismo. Vos sodes os meus traballadores, non da Deputación, dixo en certa ocasión José Luis Baltar, unha frase que non debe ser malinterpretada, simplemente expón unha realidade. Algúnas mentes mal pensantes levan moitos anos dicindo que a Deputación de Ourense é unha oficina de contratación para políticos do Partido Popular na provincia, os seus familiares e os seus amigos. Pero atopar en Ourense alguén que non sexa do PP é difícil, como ben dixo José Luis Baltar. Ademais, fai falta xente para traballar en labores importantísimas, como os 33 porteiros do Centro Cultural da Deputación. O PSOE denunciou que era demasiada xente para dúas portas. Ante esta acusación, a Deputación exixiu un desmentido aos medios de comunicación que se fixeran eco da denuncia, aclarando que o edificio tiña en realidade 3 portas. Este xuízo de seguro non chegará a ningunha parte e, aínda que chegue, non terá efectos prácticos, porque o noso amado líder goza dunha merecidísima xubilación para dedicarse ás súas sinxelas afeccións, como por exemplo a súa colección de coches clásicos e de luxo, gañados co sudor da súa fronte. Ourense apoia esperanzado a Baltar II, Manuel, o fillo e sucesor de José Luis Baltar, que de seguro obsequiaranos cun reinado sen escándalos sexuais nin de ningún tipo, claro. Pata de mí, carajo. Eso viene. Que sí, entonces prometiendo esto y aquello, cuando mandaba los mensajes para pescarme contigo, entonces no me importaba nada. A ti eso no es sincero, ¿verdad? ¿Qué es esto que es? ¿Cómo que es? Esto que es, por la calle y te digo. No, por la calle no. ¿Cómo? Tú eres una tía normal. Yo soy muy normal. El que me... Ya está. No dices el ridículo y no haces el gilipollas. Tú tienes algo. ¿Cómo acabes, joder?
Tú puedes tratarme como una mierda siempre. Tú puedes tratarme como una mierda. Como quieras, tratarte igual que tú detestas a mí, o tratarte como gilipollas. Necesito hablar contigo como Esta semana no Parlamento de Galicia debateuse unha proposición non de lei do Bloque Nacionalista Galego para reprobar o expresidente da Deputación Provincial de Ourense, un homeo que tamén lle gustaba facer propostas innovadoras, como regalar o edificio da Deputación de Ourense para que unha empresa privada fixese un balneario. Ai, os balnearios. Lembremos que José Manuel Baltar ven de ser condenado por un delito contra a seguridade viaria, e aproveitando esta simpática circunstancia, o BNG lanzou esta proposta de reprobación. Que sensación máis rara. Foi todo. Seguiremos informando. Amigos, amigas, estamos chegando ao final desta fantástica gala. Seguro que, como a min, estades desexando empezar co tema do cóctel, o networking, verdad? Estamos en Ourense, non? Eso é máis importante. O cóctel. Diego Freire, agora que xa estamos rematando, o que poderíamos é facer o que falamos. Lembras? Non sei a que te refires, que queres dicir? Sí, mira, aí están, indefensos, indefensas, indefenses. Pillaríalos por sorpresa. Bueno, creo que non deberíamos... A violencia nunca é a solución. Non te poñas así. Imagina o que poderíamos boletizar. Unha pasta. Seríamos ricos. E se nos condenan a prisión, pois facemos como Martiño e marchamos a Cuba. O que pasa é que non utilizaremos redes sociais nin nos relacionaremos públicamente tanto como outro. Sí, seguro que non pasa nada. Xa sabes como vai a xustiza por aquí. Veña, a xente do andén xa está avisada. As portas están pechadas. Veña, anímate. Veña, faino polos likes. Non, a pouca xente que nos apoya vamos a agredir, non, perdón. E ás veces as voces Tim timini, tim timini, tim tim tirim, as voces que din que debedes morrer. Tim timini, tim timini, tim tim tirim, as voces que din que vos debo matar. E si eso din, que podo facer? Voces máis voces tan dentro de min, escuras, lonxanas, pero voces ao fin. Non é que queira, que podo dicir, se as voces ordenan, debedes morrer. Tim timini, tim timini, tim tim tirim, queimar, aforcar, asfixiar, empalar. Tim timini, tim timini, tim tim tirim, matarvos a todos, sabedes por qué. Tim timini, tim timini, tim tim tirim, as voces que din que debedes morrer. Tim timini, tim timini, tim tim tirim, as voces que din que vos debo matar. Máis voces tan dentro de min, escuras, lonxanas, pero voces ao fin. Non é que queira, que podo dicir, se as voces ordenan, debedes correr. Perdón, non sei que me acaba de pasar. A ver. Creo que este é o sinal para ir rematando, verdade? Porque intentar asesinar o público é unha moi mala estrategia de negocio. Pois imos rematar. E se vos gustou a canción do principio, pois imos rematar coa canción do principio. Non me deu tempo a poñerlle os subtítulos para poder cantar, pero bueno, o estribillo píllase fácil. Moitas grazas por estar aquí, moitas grazas por celebrar con nos o noso 5º aniversario, 5 anos, que barbaridade. Vémonos a ver si no sexto. Grazas.
Era unha vez unha cidade en decadencia constante, capital dunha provincia que sen freo esmorecía, mocidade con maletas na procura dunha vida, camareiros, funcionarias e unha gran vida nocturna, porque o licor anestesia. Arranxaremolo todo discutindo nunha barra. Que outra cousa precisamos? Se non temos culpa algunha, todo é culpa dos que mandan. Son caciques miserables. Intereses, constructoras, pensas, xuíces, enchufadas. Defendendo o status quo, pero pobo caladiño, atrapados en remedio destas redes clientelares. Fai falta moita paciencia para soportar a indecencia. Outra copa de licor, mellor perde la consciencia. Ourense. Pero un día chega un home de boa familia, prometendo paraíso, un home feito a si mesmo, empresario infatigable, aínda que herdou a súa empresa, propietario inmobiliario cun enorme patrimonio, di que ven cambiarlo todo, di que é o futuro, dar cara ao caciquismo, facer todo o necesario para chegar ao paraíso. Discursos atrapallados, enfados sobreactuados, argumentarios simplistas, inimigos inventados, berros, insultos e mofas, propaganda rebeliada e unha tele que os difunde financiada polos mesmos que declaran inimigos. Se financiaba a través de las facturas que yo usaba al Partido Popular, no era a través de la Diputación. Ourense, fai falta moita paciencia para soportar a indecencia. Outra copa de licor, mellor perde la consciencia. Ourense. Tanto ruido. Pode resultar molesto. Non te metas, non protestes. Cada boca insensato. É mellor vivir tranquilo, afiar o inconformismo. É traballo dos de sempre. Quieto, non te movas. Non levantes a cabeza, non molestes, ti tranquilo. Ergue la voz, non procedes. Se te comportas con xeito, recibirás de seguro unhas migallas da tarta da gran rede clientelar. Mentres tanto na P9 miran con condescendencia. Pobriños, que mala sorte, hai que ver o mal que botan. Outra copa de licor. Moitas grazas, Héctor Paradelo. Moitas grazas, Alfonso Cid. Moitas grazas, Daniel Díaz. Moitas grazas, Iván Iglesias. Moitas grazas, José, pola túa acollemento. Moitas grazas, Silvia, pola túa sala de araña. Moitas grazas a todo o mundo que axuda e que está aquí por decir que